Hola, amigos e amigas, que alegría. Estamos rematando a sétima temporada do Como que non, a piques de comezar. Son, efectivamente, en directo ás 12:04 pasadas da noite deste día, estreando, bueno, xa estreamos xuño a semana pasada, pero estamos a piques de chegar a último treito da temporada. Imos facer ademais unha cousa que nunca se fixo na radio. Imos desafiar as leis espaciotemporais e imos facer 2 programas en 2 días distintos, pero como se fose un mesmo. Bueno, xa o entenderedes. Bueno, que é un concepto que mellor non entendedes. Pero o máis importante de todo é que despois do 8 de marzo, 5 de marzo foi o último día de 2020 que estivemos aquí neste lugar sacrosanto para o Como que non, e hoxe, que xa estamos, que día hoxe, que non teño, hoxe o 9 de xuño. Vale, 9 de xuño de 2024, volvemos a Lagulete. Lagulete, Estamos no Como que non con máis de 350.000 persoas que aplauden deste xeito, amigos. Bravo, bravo, bravo. Bravo. Ben, os da radio non sabes que estou de pé no medio do escenario, pero non temos tampouco, non temos segredos para a nosa audiencia. Estou de pé no medio do escenario. Como concerto de Taylor Swift. Efectivamente, sí. Igual. Están os veciños do Bernabéu protestando polo ruido. Non, claro. É que están os veciños da Gulete están protestando polo Como que non. Claro. Xa, porque xa son 300. Xa basta de Como non sei que se nos non. deixa. Como que la Gulete, como que la Gulete. Está así todo o mundo. Bueno, antes de que ese que falaba de Dani Lorenzo, que presentarei, sorpresa que este aquí, ninguén o esperaba. Pero sede discretos, por favor. Sí, Fagamos non como que non nada. sucedeu. Pini tamén está, Pini está tamén, Pablo Sanjeao. Sí, bueno, todo o mundo. Non está Fran Rodríguez, que está, bueno, unha enfermidade teno postrado nun jacuzzi en Canarias, pobre. Nada, mandamos un saúdo a Fran Rodríguez, que volverá na 8ª temporada, porque imos volver, xa vos digo que imos volver. Tengo que mandar os papéis aínda, pero para o contrato e tal, pero imos cobrar. Isto mellor non tiña que dicilo pola radio, pero é verdade. Como? No, sí. Como que dicías, Pini, que tontería? Ahorita cobramos, sí, bueno, niso estamos. Vamos, tampouco, no, todo non pode ser. Entón, imos ver que teño que explicar unha cousa antes de que comecemos, cando pasan, a ver, 2-3 minutos aínda non. Toma de asento que Carlos vai explicar unha cousa. Sí, vai. Con tempo. Sí, bueno, este é o tipo de humor que lle gusta a Dani Lorenzo, o ex colaborador. Non vas a Podemos ir a fumar? Non se pode fumar na radio. No, na Gulete non. Non, fora tampouco. Non podes sair agora. Agora hai que facelo do tirón. Estamos en directo. Cando pasan xa nestes intres aproximadamente 7 minutos das 12 da noite para todos aqueles que están escoitando na radio galega. Ben, digo que imos facer a entrega dos Como que nones do ano, é a primeira vez que imos facer a entrega dos Como que nones do ano, dun premios prestixiosos que van comezar hoxe. Que premios? Hai categorías? Sí. Imos dicilas? Pois pouco a pouco. Imos facer a entrega neste programa e tamén faremos a entrega o vindeiro 16 de xuño, porque xa digo que imos facer imos desafiar a gravidade mesmo. Bueno, como temos xente de ciencia podemos, porque, amigos e amigas, hoxe sí vamos vivir a gran final do concurso CQN, que vai enfrentar a Juanjo Figueroa Treus, que está connosco. ¡Vamos! Vale. Claro, cando facemos Como que non no estudio dura menos porque non aplauden. O sea, facemos máis tempo que non aplauden. Eu teño un colega que di que se aplaude moito. Sí, di Mario que aplaudimos moito. Pois agora vas a escoitar aplaudir Mario que flipas, oxe. Juanjo Figueroa vai se enfrontar os outros finalistas que tamén conseguiron 76 puntos na fase regular, que son os compañeiros de Efervesciencia. Amigos e amigas, forte aplauso para Manuel Vicente, César Goldi. Aquí, ven, bueno. Pini, pon a sintonía, pero non me vou a abrir, que non me vou de aquí, que imos facer a primeira entrega do primeiro premio, pero a mí, cando pasa 4 minutos, 5 minutos, é canon, podemos poñer.
A lo loco. Sí, podemos poñer a sintonía porque xa é que non na sintonía hai programas que apoñan ao principio, pero iso é pa mediocres. Pa mediocres, con cariño para todo o mundo, quero dicir, pero non nos facemos. Non o saben facer de outra maneira. No, claro, nos poñémola 5 minutos e pareceme pronto. Comeza, amigos e amigas, o como que non, primeira edición a dos... Bueno, pon a sintonía. Esa... Como andamos? Como que non erse que este é a primeira vez que fago este saúdo diante de xente. Claro, foi borración. Espera, baixa a sintonía, baixa todo a sintonía. No, a ver, que este ano fixa, como Foi Regui, ese foi Regui. Xa o sei. Non é dos mellores, ese. Non, a ver, é que este ano fixemos, non tiñamos un saúdo propio, non, como que non. Despois de 7 temporadas entendíamos que o mellor estaba ben. E fixemos un brainstorming. Bueno, de francés, xa me entendes, brainstorming, xuntámonos todos na mesa e dixemos, como, que saúdo. Entón, bueno, houve moitas, bueno, tres, sí. Das tres dixemos, alguén dixo, como andamios, que é moi moderno. É algo moi moderno, que se nos dá moi moderno todo. Alguén dixo, pois sí, escribinos un ointe a través de Xe, que o artista anteriormente coñecido como Twitter, que dixo, como que nones? Que tal, como que nones? Entón fixemos, bueno, isto está ben. Como andamios, como que nones? Non gustou. Como vos pasou agora, pois, igual. Non, iso é mentira. A Dani Lorenzo e a min gustounos moito como andamio como que non. Pero por fastidiar. Entón, Pochetes ti e Frank, que son esos especialistas en comunicación. Bueno, xa estamos metendo pollitas. Por que? Porque gañamos premios este ano. Premios, por iso fixemos esta gala. Para que todo E ti que colocaches no medio hoxe para separarnos, como non está Frank? No, bueno, agora aproveitade que están na mesa para os da radio Dani Lorenzo e Pablo Sangiao, pero vou estar eu no medio. É o que hai, non podedes facer así manitas e cousas. O que vou dicir é que imos entregar o primeiro como que non é do ano e vou pedir que me acompañe no escenario para facer a entrega do primeiro como que non é do ano, unha gran comunicadora que hoxe ten unha vez máis, son moitas, a xentileza de estar connosco no como que non. En Gulet recibamos cun forte aplauso a María Xosé Rodríguez, por favor. ¡Bravo! ¡Faraona! Bravo. Espera, va. Damos primeiro como que non é que sí, ven para aquí que te vexan a casa. Por si non sabes isto do que ven sendo a comunicación. Ben, imos facer entrega do como que non é a regularidade. Non te preocupes, ti solamente vas a entregar. É que non te escoitamos. Hola, pero cuidado que che dei. Bueno, pero ti agora mesmo ves aquí como de azofaifa, nada máis. Azofaifa? Claro, podes saudar a audiencia. Está María Xosé Rodríguez para que o saiban. Hola. Claro. É a radio, teño que explicarte, senón non te escoitan. Bueno. No, pero ben, moi ben. pero galloso, o sea, non digo nada. Por certo, como que non é que está diseñado por Pablo Sangiao, que é o noso como que non é moi bonito. Por certo, hai que dar un aplauso ao diseñador. Reaccións te gustache? Mira, por que me toca a mí dar xusto este premio? Bueno, porque Non é ninguna directa, nin nada. non é por ti, non te ibas a entregar. No como que non, levamos 7 temporadas e creo que hai un premio que hai que dar que é fundamental, que é o como que non é a regularidade. Non falamos de ir ao baño, falamos de estar no programa. E despois de un servidor, que polo que sexa como dirixo o programa, pois estou en todos, imos facer entrega do primeiro como que non é do ano. Este como que non é a regularidade a Alejandro Martínez Pini. Vamos! No, Xa teño un premio. No, Amigo dos seus amigos. Espera. No, espera. Cantos Pini, había nominados? Pini, imos ver. Que che dixen? No, a ver. Que che dixen antes do programa? Que cando, claro, estaba contento. Claro, como... Que tes que poñer a sintonía do... Dios mío. Joder, Claro. nunca me deran un premio. Claro, bueno, pero... Unha vez quedei terceiro nunha carreira de bicis.
Eu gañei unha vez un reloxo Pero non de había Tico. quedado terceiro, que era o peor. Claro, Había quedado así unha volta por atrás. Espera que llevo Pero dar como entré cos de micrófono a María José, porque, bueno, non o pode coller. Espera, collo por aquí. A ver, podes? sí que Claro que senón sí que pode porque é moi capaz. Dito isto, Aí, agora perfecto. podes falar, pero pega ben o micro que non somos de mío. medios pobres. Vale? Entón, cando diga o nome, ti faste sorprendido. Imos Poña che entregar a... sintonía, Ten a cámara mirando para él? Podes, Sí, ¿no? sí, ten un Vale, aí, pero bueno, ven un momento. Non atapou, Baixo, non? baixo teu o son. Así falamos das sintonías da radio na radio, como ten que ser, Venga. diante do público de La Gulet. La... Lagulete. No, era para ver se estabades atentos. Moi ben, veña. Perfecto. Pois entregamos o como que non é a regularidade a Alejandro Martínez Pini, por favor. ¡Oh! Ven para acá. Aquí que te ves a esta. A ver, Pini. Cuidado con a cámara, cuidado con a cámara, Pini, que ahí está. Que te ves na casa. Entrega Alejandro Martínez, entrega o premio María José Rodríguez. Di algo, di algo. Non me esperaba este premio. No, pero di algo del Dalí porque senón tes a sintonía alta. Veña, dalle. Moi ben, un aplauso para Pini, que volve. María José, podes volver ao sitio, Ala, escoitámote, chao. ala. Adeus. Que tensión todo, de verdad, que aquí para lá. Moi ben. Podes subir máis, a sintonía, que se escoite a sintonía. Moi ben. Vale, xa está, non te pases. Primeiro, como que non quedamos vimos facer a efeméride, claro, como que non. Hoxe, como Pini acaba de recibir o seu premio, podes matar a sintonía, que aínda que No, siga va o que teu el pan premio. se Pini, Bueno, se Pini está agarrando o premio toda. Sube a sintonía, que che deron o premio. Dalle, Alejandro Martínez Pini, amigos. Xa está. Non dixen que temos moita plancha hoxe. Bueno, Sempre imos- voltamos a ser Dani e eu os non premiados. Iso é verdade. Bueno, xa, os que máis protestan tamén, eu digo. Sí, tamén é certo. Bueno, imos continuar o programa coas efemérides aleatorias. Entón, hoxe, como temos público de novo, xa sabedes que le vamos a facendo efemérides aleatorias desde que estamos en podcast, digo igual podcast, iba a dicir con quen, pero non digo. Podcastinar. Imos podcastinar e imos pedir unha data, por exemplo, de aniversario de alguén. Solamente falla que nos digades o día e o mes, vale? Eso din todos a vez? No, todos a vez. Bueno, veña. No vemos tanto. Entón, mira, temos históricos, por exemplo, mira, Loli, que por certo temos a túa caixa, Pini, podes achegarnos a caixa original onde metíamos preguntas na terceira temporada? Mira, esta caixa do como que non que nos fixo Loli. Un aplauso para Loli, aí está, A Caixa tamén quería un premio. Loli, moi ben. Bueno, pois imos. Loli, dinos unha data, veña, que xa que estás 5 de xuño, pois saber que pasou un 5 de xuño, pasaron moitísimas cousas, seguro, porque así a vida. 5 de xuño, xuño de 5 do 6, moi ben. Pois imos ver que ocorre un 5 de junio, 5 de xuño, que é o Día Mundial do Medio Ambiente, que dicilo todo é que o medio ambiente que non é ni moi alto, ni moi baixo, é medio. Ben, a este nivel, tampouco. É o 156º día do ano no calendario gregoriano. Ai, que non está Franco que o fai. É o 157º nos anos bisestos. E aconteceron moitísimas cousas. Por exemplo, esta non que é moi complicada. Claro que o 5 de xuño de 1305 en Roma, Bertrand de Goz é electo papa e recibe o nome de Clemente V. Tes datos, temos que repito, che? Bueno, está ben. O 5 de xuño de 1305 en Roma, Bertrand de Goz é electo papa e recibe o nome de Clemente V. Para os amantes dos ordinais, para os amantes dos cardinais, Cisneros, Richelieu, la actriz esta Claudia Cardinale, Mendoza, que era Jesús Gil, todos. Moi ben.
Pois temos unha data, temos un analista e temos non un analista, o mellor analista da FM deste lado do transistor. Amigos e amigas, forte aplauso para Alejandro Martínez Pini. Oi, non, este non é. Espera, no, un momento. Pini, que te... Aquí, ahora sí, ahí está. Alejandro Martínez Pini, dale. Amigo dos seus amigos. Referente, estás igual. Vai. Bueno, é que como pouxo outra, está nervioso porque acaba de recibir un Claro, premio. que joder. Claro, bueno, non digas... Despois dasme outra... Ai, No, dixen palabrota. non digas palabrotas. Perdón. En fin. Digo que un 5 de xuño de 1305 en Roma, Bertrand de Goz é electo papa e recibe o nome de Clemente V. Queres Sí. añadir algo máis? Bertrand despois abriu unha librería aquí en Vigo que agora é a Casa do Libro. ¡A sección de Pini, amigos! É moi localista. Bueno, non pasa. Ben, amigos e amigas, imos continuar con este... perdón, Alberto Cuña. Alberto Cuña, amigos, con... No. ¡Oh! ¡Ostras! Así no. Pero... O sea, primeiro, íbame a chamar para vir un Ostras, día. non contes isto. Bueno, contar teñen que saberlo todo. No, Conta, no. Alberto, Sí, conta. conta. de verdad, Conta, de deixa o verdad, mal. Tedes uns... en Sí, fin. sí, tes toda a razón, Alberto. No, Primeiro chámame, mira para tal día para que veñas e tal. Eu digo, bueno. Dou fe, estaba ao lado, eu. Sí. Está ao lado. No. E veña, chamo eu, mira, Carlos, isto non era para tal día. Ai, que non che dicen nada, Dios mío, que tal, que Todo esto, real, que é tal, real. que non sei cuánto, que bueno. Pois quedamos outro día, vale, tal día que non sei cuánto, moi ben. Chega outro día. Isto... Carlos, mañán imos gravar. Ai, Dios mío, perdona, que tal, que non me din conta, que tiña que Xa, chamarte, que non sei ostras, cuánto. que tiña que porque teño chamarte, tal, claro. tal. E así cantas veces. Él nos dicía, xa verás cando chame Alberto, xa verás que risa. Pero hoxe viñeches porque te invitou ou viñeches a... Non, vin eu. Vin eu. Claro. Non, iso é certo, a verdade, porque quedamos pa un día, non puidemos, é que é certo todo, E real. vivo certo, hoxe. todo é certo. Chameino outro día e dixen, ostras, Alberto, mañá non podo, que teño un bautizo. Bueno, chameite eu a ti, non ti a mí. É certo, chamásme ti. Mañá todo ben, Mira, non? mañá Alberto, todo ben, Alberto, ok, ¿no? un consello, a partir da segunda non volvas a chamar. No, espera. Vou guardar. Pero non Espera con un ele. momento. Espera, parade, que dádeme cobertura. No, cobertura desa non. Ah, vale. É todo certo, Ostras, en serio. ostras, Alberto. Podes baixarme un pouco aquí, Pini, que estou... Claro. Claro. Xa sei. Que podo facer, porque non te convideite, pero en realidad non te convidei esta temporada. Sí, Xa, sí. Bueno, xa faremos convidáteme algo. 2 veces, pero non foi ninguna. Bueno, pero xa E a faremos terceira, algo. sí. Claro, pero o que podemos facer é darte o premio como que non er o mellor non invitado da temporada. A ver, hai alguén que pode entregar... Mirademe aí o guión. Entrega isto a alguén. No, noutra folla, espera un momentiño, A ver se isto... entrega... No, segunda... Non dá. Bueno, vai entregalo directamente. Podía ser mellor, pero vaiche entregar, Carlos. Voucho entregaré. Ai, pois que sorpresa, porque vas levar o como que non er o mellor non convidado da temporada, Alberto Cuña. ¡Bravo! Pero Está Pini emocionadísimo. Ahí está, eso. Esa é a tua cámara, Alberto. Moitas grazas. Bueno, xa que chegas, moi ben, bueno, pois é un segundo premio como que non está preparado para nada, como podes observar. Bueno, grazas Alberto por vir. pero esto Esquecime de ser non convidado ou convidado. Claro, non sei, eso o mellor non o mellor a categoría solamente ten de vida esta temporada, nada máis, sabes? Por eso digo que esta é unha categoría que Mellor porque non tens que aguantar a Carlos Tresandí. Tamén, é bueno, unha categoría efímera. é unha ¿no? Moi efectivamente, ben. efémera completamente. Xa que estás, sabes que Alberto canta, non? O que podíamos pedirlle é que canta bastante ben. O que podemos pedirte, e aparte tes un concerto, cando tes o vindeiro concerto de Elvis en breve? Estamos a 9 de xuño, a ver se xa pasou. Non, digo por facer contas. Digo, a ver se No, pasou ou non. tenemos máis cousas, pero Tes estamos máis aí cousas. con... Bueno, pero Ahora estamos con Geye Matoma. Geye Matoma, ¿cómo está? Bueno, contanos un pouco Geye Matoma, mira, Bueno, como vai? Geye Matoma, que está é unha banda formada Bueno, por... Geye Matoma é recuperar o espírito de Sinistro Total dos primeiros anos,
Pero con Miguel Costas, con Javier Soto, que son excomponentes, mi irmán Andrés Tamén. Cuña, que tamén Excomponente da última época, foi a correcto. última batería de Sinistro Total, facendo un repertorio completo de Sinistro Total, recuperando todos esos temas, sobre todo os de a época Copini e tal, que llama, toma, aí andamos. E ademais tes outro, bueno, varios proxectos. Estás con ese homenaxe a Phil Collins que Tamén. xa arrancastes. Sí. Como vai eso? Como se chama o Bueno, podo facer publicidade. Claro, Queridos claro. amigos, 14 de xuño, Sala Garufa en Coruña. En Coruña, vindeira Tributo semana. a Phil Collins, amigos. Claro, tributo a Phil Collins que ti fas de Phil Collins. Sí. A Fago tamén. batería de Genesis, para o que non sabía, o mellor hai xente que non sabe quen é Sí, Phil bueno, Collins, Phil Collins. a batería de Genesis, e que Tamén. cantaba Peter Pero se Gabriel. non cosas. saben quen é Phil Collins, como van a saber que No, como- Genesis? Porque Genesis o mellor sí que Génesis para os de francés, claro. Que ese é de las ciclogénesis. Que viene todo, por ahí, todo ¿no? y todo, que Sí. era chavala de Génesis, Eso a tamén filla está na de Phil Biblia, Collins. non? Sí, Tamén tamén. está na Biblia, non? Eso, Sí, eso está na Génesis, sí. Empezamos para Dan y Eva y acabamos donde... Empezou na Biblia, En logo Phil foi Collins, a... empezou de arriba, acabou Phil Collins. En fin, bueno, ademais tes, bueno, es un espectáculo con grandes cancións de Elvis. Sí, Elvis de hecho, Connection o tamén, último sí. concurso, o último concerto, O último concurso foi Tequele Show, Sí. xa no ano 2000. O o sea, Tequele que Show foi- xa, pero digo o último concerto de... Foi 24 anos de eso. Por certo, gañei no eu, gañei no eu. É que estou pensando en Juanjo Figueroa e os de Efervesciencia para o concurso Tequene que non me chega. Pero cando O sea, foi... que cando ven estás pensando noutra xente. tamén. Correcto, sí. E que gañaches no concurso? Que gañaches no concurso? Pois foi unha cousa moi curiosa porque tamén, no, 15 Pois sí, días. contanos. No, mira. No, dalle. O premio era 15 días na República Dominicana. Dicen, hostia, no vuelvas a 1000. Manda carallo, voy a República Dominicana e tal. E dicen, bueno. E ao final dicen, onde podo ir? Donde vou, porque era un intercambio de publicidade, ¿no? Coa Televisión de Galicia e tal. E digo, a onde? Digo, a Roma. Aí fun 7 días a Roma, levei a meu irmán, xa estaba buscando traballo no en Fiumicino, sabes? Nada máis baixar, Andrés buscaba traballo por ali. O teu irmán xa quedaba, non? Xa Sí, quedaba ali. xa quedaba ali. Que bárbaro. Bueno, digo que como tes ese espectáculo tamén tributo a Elvis, fixeches hai pouco un concerto, non? Sí, fixemos. Hai nada. Bueno, Sí. pois que che parece se para completar este programa, para poñer a nota musical, nos interpretasnos un clásico de Elvis como Suspicious Mind. Que che parece? Veña. Eso está ben? Veña. Bueno, pois despois podes levar iso para ti, O sea, sí. non, a xente que Non teño que dixalo recibe aquí, o non, premio se cree que cambiamos as pegatinas No, e logo, cambias as non. claro. Ah, no, vale, Eso para que mí. pa vos, é pa vos. Un aplauso para Alberto Cuña que está hoxe connosco. Mellor non convidado do como que non. En fin. Grazas, Alberto. Estás nos tapando o plano, Alberto. Ben, e dito isto, como estamos chegando, mira, a época 22 minutos, e que hoxe temos, xa digo, moita plancha, teño que explicar que iso ata 42 nun término, pois imos chamar os grandes finalistas. Hoxe imos coñecer quen vai ser o gañador do concurso CQN da gran final desta 7ª temporada. Por iso, imos pedir que aparezan no escenario os 3 finalistas e agora explico o que temos pensado. É moi sinxelo. Non me leva máis de Agora o explica, Bueno. sí. non me leva máis de 12 minutos. Un forte aplauso para Juanjo Figueroa, Manuel Vicente, César Goldi. Vanse colocar eles. Que calidade de invitados. Isto en directo parece CrossFit, de tanto aplaudir. Sí, a ver se imos darlle chicha o micrófono de Manuel e de César porque van compartir, creo que estaba alto. A ver, podedes nos falar. Hola César, que tal estás? Como estás? Ben, pero máis preto. Non somos 50-50, Sí, non somos como un concursante. claro, vou a chegarlle máis ao micro, que senón non escoitamos. Suba a sintonía e un aplauso, que así me dá tempo a ir ali. Que nos decías, César, que agora... No, que non Ahora somos, sí. non somos como un concursante, somos como siameses. Bueno, non é Unha certo. cosa A así. ver, na final do concurso CQN, antes de seguir, vou saudar a Manuel. Que tal estás, Manuel? Como estás? Hola, Moi- encantado de estar no sétimo final de sétima tempada. Efectivamente, final de 7ª tempada, premios como que non é primeira edición. Juanjo Figueroa, como estás, Juanjo? Achégate Moi ben, moi ben. Ai, moi ben, escoitamos. Encantado de estar aquí tamén. Bueno, Dende aquí ves un pouco desamparado a Juanjo, así está no, como un home, pouco está ben. só. Entón,
Sabes que vou facer? Eu estou cómodo, tío, fala por ti, joa. Habitualmente. Habitualmente. Tes todas as de perder, que o sea. Habitualmente digo que os concursantes xogan co resto de equipo, vale, acompañen, pero como hoxe temos unha final, imos dividir os colaboradores do programa que non teñen nin idea, no, o sea, quero dicir, eles saben, pero non saben o contido das preguntas, vale, entón, como Juanjo é unha persoa soa, vas poder escoller 2 colaboradores e como vos sodes 50-50, pero sodes 2, ides poder escoller a axuda dun colaborador. Vale, entón, para comezar, Dani Lorenzo, maestro experto en cine. No lle gusta expertísimo. No. Están facendo xisquitos por detrás. Dos meus 76 puntos, igual 50 foron de Dani Lorenzo. Bueno, Dani Lorenzo. Alejandro Martínez Pini é experto na parte musical. Pablo Sangiago é que sabe un pouco de todo e pode aportar, sí, é certo, pode aportar como fai no programa, pode aportar un pouco experto na Universidade da Vida. Efectivamente. Entón, vou facer, porfa, Pablo, dalles a cada un unhas puntuacións. Hoxe temos 10 preguntas, cada un nunca de... Nunca fun azafata, Sí, por favor, grazas. Vas facelo moi ben, seguro. Cuidado coa cámara, aí tedes... O concepto vai ser como a sempre, só que hoxe temos 10 preguntas e cada un dos equipos vai contestar 5. E son 10 categorías distintas? Son 10 categorías distintas, Vale. non se repite. E tamén temos sobres sorpresa que como na temporada regular son obrigatorios na primeira. Pero non digas temporada regular, foi unha temporada extraordinaria, Carlos. Bueno, estiva ben. Vale. Bueno, extraordinaria. Bueno, estiva ben. Va, pichis. Total, que son obrigatorios na primeira e na segunda, e na terceira pregunta, perdón, e optativo na quinta. O que pasa é que son os que hai. E de xogar cos 6. Vou vos entregar a cada un dos equipos, por favor, a nosa azafata Pablo Sangiao, vai vos facer entrega dos folios do sobre sorpresa para que saibades o que vai saindo. Un aplauso para Pablo, grazas. Son o típico tonto guapo. No. Bueno, tampoco es guapo. Claro. Entón, tedes o control aí do que hai no interior do sobre sorpresa para que podedes xogar tamén coas puntuacións. E hai 2 sobres que son máis ben negativos porque se perden puntos e os outros 4 son... Como? Se revelan. Se revelan, pois son fotógrafos. Pini, que preguntáis. Ben, pois... Por que non o facemos máis rápido? Quen sexa capaz de repetir as instruccións No, son Sí. É o momento de que xa que sabedes os todos, máis menos, as reglas, teamos o comezo oficial, a gran final do concurso CQN. Bueno, Paco Figueroa, Atreus, Manuel Vicente e César Goldi. Chega o momento de facer equipos, mentre se vou facendo, vai comezar a escoller Juanjo porque vai poder escoller 2 e ademais foi o primeiro que chegou aos 76 puntos e por lo tanto vas comezar ti escollendo o teu primeiro colaborador e imos pedir a todo o público, por favor, que non utilice os móviles porque o mellor logo pedimos algunha axuda do público, vale? Sí, vale. Non fagades caso o que fai Dani Lorenzo da radio, non podedes porque non vedes o que fai. Entón, Juanjo, a quen escolles para o teu equipo? O primeiro. Dani Lorenzo. Dani Lorenzo vai O con... fago porque foi o que máis me axudou cando... Vale. Non, tranquilo, todos les iríamos a Dani Lorenzo. Cero presión aquí. Dani Lorenzo. De feito, xoga él por mí. César Goldi e Manuel Vicente. A quen escolledes? Pablo Sangiao ou Pini, por favor, que vos escoitemos. Chegadevos ao micro. A ver, non sei. A ver, ides quedar mal con Hugo, si se queda igual. Sí, está claro. A Pini. A Pini. Joder, volvo a ter 12 anos. Pois, entón, a mí me fai moita ilusión escoller a Pablo Sangiao. Bueno, pois escollemos a Pablo. Por que o dis así? Xógase porteiro, Pablo. Bueno. Pois, como Juanjo Figueroa foi o primeiro en chegar a eses 76 puntos, vai ser o primeiro en escoller un sobre. E xa sabedes que unha vez que... Bueno, ven aquí e todo, moi ben. Bueno, pois nada. Sí, bueno, se podes dicirme a cor, os da radio non o notan. Estásme...
Estás a meter presión. No, trae. Si o sobre sorpresa sí que este decides o sobre sorpresa sí que o colledes e o levades, vale? Témolo aquí en riba, vale? Así que imos ver cal é a temática. Ademais, como diferencia da temporada normal, os concursos non se poden rexeitar temáticas. Hai que roelas todas, as que toquen. Ojalá física cuántica. Ciencia. Tocouche ciencia. No, en serio? Sí. No, Por lo que sexa mellor, como estábamos de efervesciencia, podía tocarlles a eles, pero tocouche a ti. Pregúntalles do lado, copia dos do lado, Lembramos, canto queres apostar, Juanjo? Lembra que se acertas sumas e se non acertas quedas como estás, aínda que tes que coller logo un sobre sorpresa. Ata que Veña. Aquí somos de letras os Aí dous, os puntos que tes na man, 2, 4, 6, 8 ou 10, cando escollas unha puntuación, pois esa elimina 4 puntos. Moi ben, esa xa non podes usala máis. 4 puntos. E hai que coller un sobre sorpresa, así que podes vir e ler directamente. Partimos de cero. Aí está, moi ben. O que queres, non, ti mesmo. Aí está. Sí, podes levalo. Por favor, lee alto e claro o que pongo ao interior do sobre. Le ha tocado un viaje al Algeciras. No, iso non. Se acertas sumas 10 puntos a túa puntuación. Bueno. Veña. Está aí. A pregunta, lembramos que o equipo de Juanjo e Dani Lorenzo de Pablo Sangiao. A pregunta é a seguinte: como se chama a actual ministra de Ciencia, Innovación e Universidades? Hai opcións. As opcións son as seguintes: Diana Morant, Sira Rego ou Mónica García. Sira Rego é a de... Achégate ao micro que xa se poñen nerviosos. Sira Rego que é a de... Bueno... Sira Rego é outra, que non é. Andrés ten cara de sabelo, Andrés ten cara de sabelo. Mónica García de Sanidade. É de outro Rego, non? Pois entón a outra. A outra... Sira Rego é a de... Bueno, a xente os que levas... Que dicías ti que era de quen? A de Sanidade é Mónica. É Mónica García. Vale, moi ben. Pois entón, cal era a outra? Estamos Diana Morán, Sira Rego e Mónica García. Decimos Diana Morán. Decimos Diana Morán. ¡Correcto! Moi ben. Podo ser competitivo? Sí, claro. ¡Chúpate esa efervescencia! Son 14 puntos para o equipo de... Esto acaba de empezar. Sí, o importante é como se acaba, claro. Efectivamente. Sí. Bueno, podedes escoller un destes sobres. Hai algúns cores o que Oxalá a eles César, lles toque como categoría Sinatra. Pero aquí temos un máster en acabar mal, Tamén Aquí, vamos. Moitas grazas. Ainda non entendo a dinámica, pero é moi divertido. É increíble, isto non o podíamos facer nin o mellor guionista salle isto. Viños. Como ven Juanjo Figueroa, que o presidente da asociación Somier, que me chaman por Somier, aí. Xama Bajera. É viscolástico. Cantos puntos dos que teñades na man? Lembra, Juanjo, que os 4 xa non. Ti tamén vai tendo cantos puntos? 2 puntos. Eu digo que 2, Juanjo, O viño é super fácil. Juanjo, que tienes un pouco disperso, non contestes, O 4. Moi ben. E non os axudes. Sí, é pa ti, que o que gaña, gaña. Este ano que hai premios, ademais. Bueno, eu de viño a partir de 6 euros non entendo. No, pero Manuel é químico, por que non te... Claro, Sí, químico, sí, no, claro. sí, pero Químico. poca confianza, Voume deixar levar por ela. Veña, 2 puntos entón. 2 puntiños, sí. 2 puntos é obligatorio coller un sobre sorpresa. Sí, 2 puntos están. Colle César un sobre. 2 puntos. Ese, veña. Ai, que aí estamos. É bo ese. Os 2 puntos, por favor, quitadeos da man para saber que deixados na mesa, para saber que xa non están en xogo. E agora, por favor, lede alto e claro no micrófono o que tedes que pon aí. Multiplicas 0. Non, multiplicas o apostado por 2. Bueno, son 4 puntos. Bueno. Qué susto, pensé que de verdad, 4 puntiños. multiplicas 0, Sí. digo. Non é a primeira vez que pasa, Cando se celebra o Día Mundial do Viño Tinto? Buah. E as opcións Nin idea. Hai 365 posibilidades. hai sobre- 365. Eu teño 3 para poñercho máis fácil a ti, a Manuel. Vale. 4 de xaneiro, 14 de xuño e 24 de novembro. Lembrade que xogades con Alejandro Martínez Pini no vosso equipo. que non ten moita idea, mellor.
A ver. Home, no Iríame inverno. a novembro, non? Por favor, silencio na sala que están pensando, En xaneiro nada. 4 de xaneiro, 14 de xuño ou 24 de novembro son as opcións que temos. Novembro, iría a novembro, non. Cando a vendima? Si, o público di que O sí. público, por favor, pero que está María José Rodríguez es público tamén. Está Que aí. fas dicindo nada? Por, Xa o sei, por xa o maioría, sei que- por maioría. A ver. Sí, A ver, Pini, novembro canta xente de novembro. Pero que isto que é? E xuño canta xente de xuño. Bueno, xa que usastes o comodito público. Bueno, tamén o 4 de xaneiro bébese moito viño, pero non unha festa do viño. Medio Navidad. entón sería Non sei Escoitamos Novembro. opinións, Sí. pero que votaba a maioría. E o noso colaborador que di? que dis, Pini? Eu, Esa é a aportación de Pini. Novembro, xa está. Novembro, 24 de novembro, por xe unha mágoa, porque é correcto! home, Non sei. non chega a ser por min. Son 4 puntos para Efervesciencia e continuamos lembrando que Era trampa pedir votación. No, sí, bueno, igual, non pasa, si non sabían, pero non Xa decía ustedes que era os- divertido o concurso. Imos ver que pasa nesta pregunta que lembramos non hai sobre sorpresa, polo tanto se acertades, no, pero podes dicirme a cor, hombre, logo vais coller o sobre. Pero hai vermello tamén e o vermello non o ve. Estás rompendo nosa estrategia. A ver. Son estes todos. Estaba Pero hai dous lilas ou dous Bueno, chico, morados. pues- Vermello. O vermello cal, o clariño ou o máis- Vermello. Eso é amarelo. Vermello. Ah, vermello. Non contaba con que era daltónico. A ver, Banda sonora original. vale. Canto apostamos e lembramos que está Dani Lorenzo. Arriba. Dani Lorenzo, Eu de bandas experto en sonoras. cine, No, eu de bandas sonoras non che creas. gran que- experto, gran coñecedor do cine. No, de no, todo. A resposta vai ser Ennio Morricone, da igual. Tal cual. Ennio Morricone. Morricone. O que ti decidas. O que te decías, veña. Oito. Está bien. 8. Oito, vale, deixa, Toma. aparta os 8, moi ben, 8 puntos. E imos Sería unha escoitar- mágoa que alguén sacara Shazam. Claro, no, que non se pode. Sería unha magua. Por favor, escoitamos, veña. Silencio, por favor, Nágules. Non se pode facer. Pero que eu non estou a dicir nada. Sí, estás dicindo. A que banda sonora original de película pertence este tema? Sube un poquinho. Aparte Dani Lorenzo, no, por de todo que Dani Lorenzo falou desta peli. Hai uns cantos. Non vale dar pistas. No, digo, pero bueno, pero que Dani Lorenzo fala de moitas pelis. Vas a dar opcións. No, que Pregunta, podo preguntar? Por preguntar, eu podo non contestar. Podo No, hai preguntar. opcións. É de animación. Home, a ver, Eso depende- que sí. Depende do Dalle. día que che colla. Sí. Vale. Podo seguir preguntando? Joder, Cale a película. Hombre, non vamos se a ver. vou contar. A Pois ver. é máis legal porque Está- eles preguntaron yo público. non? Que Está, son mogollón. claro, vale. está baseada nun cómic. Iso que sí. Sí. Dalle, Dani. Asterix. Xa está. Asterix o Galo. Ou as 12 probas de Asterix. Espera, Para. a ver, por aí, Claro, tío, esa é a dúbida. Se é as 12 probas de Asterix non vale Asterix o Galo. non, porque o Asterix o Galo, o que digas pero mira, o as pero, dos- pero respondo eu. A de Asterix Asterix. non era un galo, era un home. Era, a de claro, Asterix. Era, Eu cal dixeches ti primeiro? Eu dixen Asterix O o Galo. galo. A de Asterix. Ti tes que dicir non, é banda Asterix, sonora original o Galo de peli, canta. Sí. A ver, que dis ti? Tes que dicilo ti. Eu confío en el plenamente. El que dixo. É o Galo, tantas- non? O Galo cando Galo canta, ¡É correcto! E son 8 puntos máis para o equipo de Juanjo. Oe, que non está mal. Levamos canto. 22 puntos para Juanjo Figueroa, Dani Lorenzo, Pablo Sanxiao. Como 22. E agora imos Sí, porque vamos, coa bosa. Veña, escolle ti que estás preto. Vouche poñer todas as cores, todos os sobres. Quedan 7. Sei que aí están.
Ese, ves? Estaba, Amarelo ou vermello claro tamén. O vermello claro para mí. Videoxogos. Hai que escoller. Ai. Cantos Suspiros. puntos? Ide con 10. No, no, no. E de con eles non son, eles non son como Pini equipo. controla. Pini, como vas de videoxogos? Mal. Mal. Y xogou a videoxogos o Street Pini de Fighter. videoxogos sabe moito. Moito. O Tetris, sí. Xogou No, día no, no. É modesto, pero sabe moitísimo de videoxogos. Pini sabe de videoxogos. Seguimos o conservadores. Atari xogou. Desde que quitaron as máquinas locales. 4. Dixeron 10. 4 puntos. Moi ben. 4 puntos. Estamos aí Pini mantendo. todo o rato Imos avance, escoitar avance. Pini, atentos porque é moi curtiño, vale? Moi curtiño, moi atentos, moi curtiño o que imos escoitar. Dalle Pini. Sube un poquinho de todo. Vale, está. Vale, ubicado. Vale, con que clásico videoxogo relacionarías este son? Podo axudarlles? Non. É que eu son moi empático. Non, pois olvídate. O que hai un porco espiño este, non? Sonic, este. Sonic, chámase, sí. Sonic chamase, eu non podo é que o que fai as preguntas son eu non podo contestalas. Sonic. Que dicimos? Supoño que sí. Que, veña. No, eu non o sei. Sí, Sonic. aí Dani está dalle. O inimigo di que sí, pero non. Isto como concurso vai un pouco mal, Pero bueno, ímonos fiar do ambiente inimigo. cooperativo. Sí, nada, pues dalle. Non pasa nada porque é Sonic. correcto. Gracias, equipo contrario. 8 puntos que levan acumulados. Canta deportividade. Efervesciencia e Pini e imos coa terceira pregunta. Lembramos que o sobre sorpresa é obrigatorio nesta terceira pregunta. Vai ser optativa na quinta, pero tedes diante o que hai no sobre sorpresa por ver se Pero iso a xente xa o entendeu coa túa explicación. Algún Sí, no. foi moi boa, a explicación foi moi boa, é verdad. pero é igual. É verdad. Algún no. A explicación Ponte de aquí que non sai do plano. Aí estamos. Sabes o que facer para Que que nadie corre? Me sigue asombrando esta dinámica. Verdad. Así ves todo. Verde de esperanza O ou final lila di claro, república? di claro. ¿Eh? Verde, Sí, pero claro. Verde. Verde, Verde sí. claro. Dale. Verde. Claro. Cine. Ahí va. Boa. Aí va Dani Lorenzo que 10 puntos. Hai que coller un sobre sorpresa, pero 10 puntos, sí. 10 puntos, sí. O que ti digas. Sí. Sí ou non? Sube, din que subas. Subes non podes subir máis. Non pode subir máis, pobre meu. Hai máis. É boa 10 persona. puntos, Sí, veña. sí. 10 puntos para Juanjo e o sobre que aí ven E como imos que dobrar, imos vota. dobrar. Juanjo Figueroa, vota. Dalle. Porque ven aquí a mesa como que vai votar. Imos dobrar. Colle. Ahí está. Aí está, vai para ali, lenos o que pon o sobre. Isto é moi bonito para os da radio, non vos enterades, pero está viniendo aquí, vai votar. Gañas 20 puntos. ¡Guau! É chorra, é puro pello. Puro pello. Ainda pode pasar de todo, Ainda pode pasar de Isto todo. ponse custa arriba. 42 puntos e imos escoitar un pouco por ambientar, Pini. It hit me like dynamite while I was healing from the black and blue. Word about the thing that Estamos escoitando a banda sonora da película Garfield, a máis recente que se estreou neste pasado mes de maio. E como non podía ser de outro xeito, imos cun clásico desta temporada. Ordena de máis antiga a máis moderna estas estreas de cine do mes de maio deste ano. Falamos estreas do cine do mes de maio Iso é da doadísimo. máis antiga a máis moderna. Super doado. E as opcións que temos son, o que hai que ordear son O reino do planeta dos simios, Garfield, Disco Ibiza Locomía e Furiosa da saga Mad Max. Garfield. Que Dani Lorenzo, non, o No, convidado. Estamos perdendo tempo. Dani Lorenzo. Garfield, Planeta dos Simios, Disco Ibiza Locomía e Mad Max. O que iba a dicir eu, Eu iba a cambiar Mad Max, pero me fío de Dani mellor. Sí, venimos final de Dani. ¿Estás seguro, Dani? Seguro. Segurísimo. A ver, Sí. Carlos. Co ben que me porto eu sempre contigo. No, pero eu estou preguntando, ¿estás seguro? Solamente Sí, sí, digo, sí, ¿estás sí. seguro? Eu creo Se que estou acertas eso, seguro. tío, me volvo todo. O sea, ¿cómo sería a orde?
Garfield, Planeta dos Simios, Disco Ibiza Loco Mía e Mad Max. Podes dicir a ti, porque teño que... Non sei se me lembro, pero Garfield, Sí. Planeta dos Simios. Simios, Disco Ibiza Loco Mía Sí. e Mad Max. É unha magua. Por unha, ¡É correcto! ¡Qué cabrón! Mamá, como Moi se pon a animaliño, cousa. En fin, seguimos, Oh, es aquí hai nivel, César. Imos con outro destes, que ademais saíulle todo, Que vin todas, salvo Mad Max, vin Seguindo a todas. cromática. Dalle. A min, esta pa min. Están empeñados no vermello, claro, O laranxa que di Himnos. Cando se torce a noite, se torce a noite. Pero esa É unha mala noite, atén calquera. No, pero tocounos esta hai que facer o 14 porque nos tocou a última vez no concurso. Sí, bueno, que é un clásico de Himnos, sí, pero claro, tiremos aí a... Que puntos vos quedan na man, por certo, por Por saber. saberlo? A ver, Buah, que te temos soitemos, aquí César, porfa. 6, 8 e 10. Aquí Seis- vamos a arriscar, veña. 6, 8, 10, veña. Sí. Himnos tampouco vos Veña, veñamos arriba, Bueno, va, pero ás veces hai un sobre sorpresa que collerte. Vai sobre sorpresa. E hai unha xa sei a multiplicación, pero hai aínda algo bo por aí. Ainda non saíron os... Da outra vez foi nos ben. Pero aínda Tivemos sorte que é o de Guatemala ou de non sei que. Pero podemos ter sorte outra Veña, vez, non? Sí, un home. rápido. É posible, sí. No, primeiro Canto aposta? Canto apostamos? apostamos? 8, 6, 8, veña. 8. 8 puntos. Veña, e agora o sobre Eres un sorpresa. experto en música. Claro, sí, bueno, en himnos non moito, En himnos, innovaciones. A ver. Sí, por favor, que te Dale. escoitemos. Di. Divides o apostado entre dous. No, Iso é, a ver, dividir eu son de letras. Divide vencerás. Divide vencerás. A ver, ides sumando de 4 en 4. A ver, complicado está, pero imos escoitar o himno, veña, a ver. Veña, va. Dale, Son himnos de países. É un país que non apetece. Non apetece. A que país pertence este himno? As opcións son Colombia, Australia, Suiza. Sube un poquinho, Pini. Poñe a man no peito na casa. Tú sube, Pini. Eu, Qué fácil. Vini, eu vou por Australia, Colombia, no. Colombia non. A mí tamén, a mí soa Australia, No, Australia, porque os suizos non sei, pegalles outra cousa, Estos son da Commonwealth, estos vai A Commonwealth son máis, sí, así. vai nesa cousa así rexa, británica, sí. Que facemos? Os suizos teñen subidón de azúcar. Claro, ¿No? Eso é certo. Claro. Que facemos? Sí, Australia. Australia, sí. Xame, si non pensei, correcto! Un saúdo a todos os amigos australianos. Bueno, ides 52-12. A ver, Non está mal, a cousa complicada, pero aínda podemos facer algo. Veña, que cor? Bueno, Azul claro, non lle azul preguntedes as azul cores. claro. Azul claro. Azul claro, cane, que é azul claro, home. Claro. Teño lila. Lila claro. Lila claro. Lila claro, este. Radio. Canto apostades? Canto che quedan? Quedanche 2 puntuacións. 6 e 2. Pois ti dirás. Veña, 2. Veña, 2. No, foi falla. Deixa aí, 2. Veña. Veña, pon esta música que ademais o mellor soalle a alguén. Dalle. Sube. Cantos anos isto? En que ano rematou de emitirse na Radio Galega o programa Somos Quen? María Xosé Rodríguez. Somos Quen. Radio Galega. No, pero 15 ou 16. Ah, non Veña. hai opcións.
15 ou 16? Digo, eu, Que- 15, iba- 16. Perdón, Eles 16. preguntaron ao público 16. nun intro. Vamos, Claro, o sea, que le preguntan ao público. Por exemplo, aquela muller rubia que hai ali, Que pregunten. Abstente de contestar, Rodríguez. 2016. ¿Quién di 2015? 2016, No, no, diría eu. 2016. 16, pode ser, eu non... Eu o espacio temporal... 2016. 2016. Preciso unha resposta rápida 2016. porque non me queda tempo, 2016. Nos chegamos a desafiado, 2016. 2016 incorrecta. ¡Ben! 2018 estábamos, Ainda chaval. podemos gañar. É que era Bueno. prepandemia, estaba o tempo aí. Claro, non pasa nada. Veña, outra pregunta e temos pouco tempo. Dalle aí. Dalle rápido. Aí a Rosa, trae para aquí. Oh, Rosa, Trae- perdón. trae a Rosa. Que Rosa, es claro. roubar o sobre. Cando non está a noite de estar, lembrades que Deseño gráfico. había un Voldemort dentro nas últimas. Canto apostamos? Canto che queda? Temos 10 ou 6. Ai. Nesta hai sobre sorpresa. Hai sobre sorpresa la última, o sea que para É a tentar última pregunta. Non, é a penúltima, É a por penúltima. tanto aínda queda a última e hai sobre sorpresa se queredes, eles non o van coller. Ao final o Sí. Veña, 6 Claro. puntos. No, con sobre sorpresa para intentar ir a co 6. co seis co Sí, sí, sobre. sí, sí. Ti crees? Mira Pero- que se che sae multiplicar algo, multiplicas o 10. Sí, pero Bueno, como que Espera, irades, espera, 6. espera, espera. Claro, se van ahora 6 Pero o sobre sorpresa é agora, non. Non, Era despois, seguinte. na última. Por eso 6, entonces ganamos o 6, 10. veña. Veña, o 6 agora. 6 puntos. O 10. Aí, para darle emoción. Que escola de deseño se fundou en 1919? As opcións son a Bauhaus, In the middle of the Art street. Nouveau, ou o posmodernismo. A Bauhaus, Art Nouveau ou o posmodernismo 1919. A ver, podes preguntarlle ao público porque ides un pouco Público, mal. eu me iría pola primeira, non pola Bauhaus. A terceira. Cal é a terceira? Posmodernismo. No, eu diría que a Bauhaus é Pois hai, ás veces hai que é antes da facer caso guerra. ás primeiras impresións. Claro que sí. Abajo. Sí, A primeira impresión foi a de Manuel. Que non te escoitamos, a ver como é Bauhaus. que dixeches que a primeira. Eu dixen posmo. Bueno, a ver, E no deseño gráfico a primeira impresión é Ah, importante. claro, a totalmente. primeira impresión de Manuel é importante, sempre a mellor. Xa sabes, non? no, Bueno, claro. pois se a primeira impresión é importante, pois deixémonos. Dixamos, Esta impresión é túa ou miña, sí. É túa, É a miña. primeira. Sí, sí, é miña, pois sale. Como Bauhaus, reparten Bauhaus. impresións. Veña, qué que a bonito. Bauhaus é correcto, sí señor. Menos mal que estuveu para sudar. 18 puntos. Lila. Vermello claro, vermello claro. Veña, Lila. Vermello Que oscuro. temos Música. música pini rápido que estamos case fora de tempo. Dalle aí, veña, imos aló. Para eles é apostades canto? Perdón. 6. Non colledes sobre sorpresa, non, no, ¿para qué? pero- Oh, Dalle, galiñas. dalle, Para veña. abusar. Ja, que fácil. Bueno, a mellor pregunta quen era o técnico de son na grabación. Todos é Pero fácil. que ano foi? En que ano foi número 1 de 40 principais? Fácil. Toma ya. Este Shiny Happy People, las opcións son 1990, 1991 ou 1992. Oye, por favor, A ver, Ni idea. 90, 91, Non sei 92. se iba a decir nos 90, pois nos 90. 90. 90, veña, 90. Hicimos 90. Da igual. 90, veña. Imos fallar, Pois Porque está metendo expresión. no, é que temos pouco tempo. No, 90, dalle, 90, dalle, 90. 90? Sí, veña, Seguro? segurísimo. Pois é incorrecto, era ano 91. Foi en decembro do 90 ou en xaneiro do 90. Pero mira, tranquilo, eu tería dito 92. 52 fallaría puntos. igual, fallaría E aínda igual. vos queda canto que vos 10, queda. 10. Imos a por todas. Bueno, veña, é un sobre sorpresa, non? Claro, A ver claro, que claro, pasa, claro. polo menos. Ou para arriba ou para baixo de Veña, todo. Cal queres, o azul ou o verde? O verde, veña. A ver que che toca. O micro, por favor, que te escoitemos. Achégate, César. Que complicado. Se erras, restas 10 puntos É que a túa nin puntuación. nestas. Hoxe non é o Bueno, día, hoxe non non sei. Toda a sorte viu pa min. Non estamos. Dalle a música de series de televisión e escoitamos, veña. Falou Fran Rodríguez hai pouco desta serie. Non sei
series estabas ti no programa? Falo de Piña. A que serie pertence esta sintonía? Estamos falando dunha mítica serie dos 80. Como falamos dunha protagonista, falamos do Coche Fantástico. Sí que estabas. Hai 2 programas. Falamos de Connie Selleca. E dixeron, toque de hotel. a ver, sube un pouco a sintonía. Que dixeches, Pini? Hotel. Hotel, somos hotel. Botaban a de luz a Benres. La primeira cando era pequeno. Veme unha vibración por aí, polo aire, pero Hotel. Hotel É correcto? Sí. Connie Selleca. E o tipo aquel de barbas James así. Brolin. James Brolin. Sí. Hotel. Dicide hotel porque así Isabel gañade Pantoja. esos puntos. Hotel. Engañamos, non? Pero Eu ia dicir Macmillan e esposa, porque bueno, andaba era esa onda. pero temos gañador temos campións e subcampións deste concurso de Kene. Por lo tanto, Pablo Sanjea, por favor, faime os honores. Imos entregar, antes de nada, a medalla de plata o como que non é de subcampión do concurso de Kene para o equipo de Efervesciencia. ¡Oh, fantástico! E o gañador do concurso de Kene nesta temporada, Juanjo Figueroa. Alejandro Martínez Pini los controles técnicos. Dani Lorenzo, Pablo Sanjiao, aplauso grande para eles tres. Juanjo Figueroa, Manuel Vicente. Moitas grazas. Por favor, chamamos ao centro do escenario. Podedes volver aos vosos sitios, llevades vos como que nones, e nos imos poñer o punto e final a esta edición do Como que non con unha actuación prometida, que a actuación de Alberto Cuña, que nos vai interpretar en rigoroso voz en directo, que din nas televisións, voz en directo, que non pudemos traer a que ven sendo a Orquestra Filarmónica porque non nos entra na Gulet, pero No, estaba no teatro aí. efectivamente, pero sí que temos a voz do grandísimo Alberto Cuña, que nos interpreta Suspicious Mind. We're caught in a trap. I can't walk out because I love you too much, baby. What can you see? What you doing to me? When you don't believe a word I'm saying. We can go out together on suspicious minds. Suspicious minds. We can build our dreams on suspicious minds. So if an old friend I know just like to say hello, but I still see suspicion in your eyes. Here we go again, asking where I've been. Don't you see these tears are real? I'm crying. Yes, I'm crying. We can go on together on suspicious minds. Now we can build our dreams on suspicious minds. Oh, when I lost the bottom, oh, dry the tears from your eyes. Please don't let her go seeing time. You know I never liked you. We call in the trap. I can't walk out
Because I love you too much, baby. What can you see? What you're doing to me? When you don't believe a word I'm saying, I want to know we're caught in a trap. I can walk out because I love you too much, baby. We're caught in a trap. I can walk out because I love you too much, baby. Long we come. Como que no?